que non podemos seguir en esta situación de imposición de precios por parte da industria que, dependendo da conta de resultados que queiran obter ao final da campaña, así deciden cal é o precio que se lle paga aos produtores. Por tanto, necesitamos negociación real e necesitamos intermediación, unha mediación, un árbitro que, de algún xeito, obligue, cando as circunstancias así o marcan, por razóns obxectivas, pois a que se cumplan os acordos. E, sobre todo, o que necesitamos é un índice que referencie precios. É dicir, necesitamos contratos a largo plazo para tener estabilidade no sector, pero, sobre todo, necesitamos que non dependamos da voluntad das industrias para subir ou baixar os precios, porque senón nos vamos a depender sempre delas. Ten que haber unos índices obxectivos que fixen cando o precio do leite ten que subir porque hai unha subida de costes de produción, porque hai unha situación de mercado excepcional, porque hai determinadas situacións que obligan a que os precios teñen que subir, e tamén cando ten que baixar. Non estamos pedindo nada que non teñamos de máis, é dicir, queremos que nos traten cando menos igual, non mellor nin peor, pero cando menos igual por estas comunidades autónomas. Se temos un produto de altísima calidad, en calquer caso, asimilable a calquera outra comunidade autónoma de España, eu diría que temos o mellor leite de España, temos a maior número de produtores e temos tamén a maior cantidad de producción, non parece que haxa motivo que justifique que estemos cobrando por debaixo do resto. O leite para Galicia é o mismo que o aceite para o sur, e porque necesitamos frenar a sequía que sufrimos, é dicir, apenas quedan 5.300 explotacións en Galicia, das cuales 2.343 son de Lugo. O 44% das explotacións de Galicia están situadas nesta provincia e produce 43% do leite que se entrega na nosa comunidade. Se estuviéramos cobrando o mismo que cobran a media en España, cobraríamos produtores da provincia de Lugo 57 millóns de euros, que se digan. Preocupan esas novas ofertas que volven a afundar nun problema que xa tiñamos en Galicia, que é o diferencial entre explotacións de diferente tamaño. Se antes había un diferencial en torno a 5 céntimos, bueno, pois agora determinadas industrias, en lugar de facer o que sería lógico, de pagar leite de igual calidade a igual precio, pois para evitar perder mandeiros grandes, que lle supoñen evidentemente máis número de litros, pois aumentan os importes que lle pagan a esas venderías de maior tamaño que poden chegar aos 50 céntimos, mentras outras se quedan esas en torno de 45 ou 46 céntimos.